Un conductor de autobuses apareceu degolado esta madrugada na empresa onde traballaba en Verín. Atoparono morto baixo un dos autocares que el adoitaba conducir. A Garda Civil está agora a investigar as circunstancias desta morte violenta e non descarta ningunha hipótese. Sentimos ruido, pero non sabíamos que era. Como sempre veñen autobuses tarde, seguramente esperarían aí xa dentro e fixeron a porquería esa. Estamos todos impactados. Foi unha noticia que sorprendeu a todo o mundo, nadie o esperaba, e é algo que che arrepía. Un crime brutal, cunha cocheira como pano de fondo. Máis de 20 golpes na cabeza recibiu Bernardino Pousa, a vítima dun asasinato por encargo ideado e financiado pola súa familia. Para analizar este crime aterrador, temos na nosa mesa de investigación de hoxe o catedrático de Psicoloxía Criminal, Jorge Sobral. Moi boas noites, benvido de novo a Expediente Oculto. Jorge, como estás? Boas noites, moi ben, encantado de estar aquí. E o axente da Policía Xudicial de Ourense, José Luís Ferreiro. Que tal, José Luís? Boas noites, encantado de estar aquí de novo. Benvido tamén, repetídelos dous. José Luís, pídoche un titular sobre este caso que agora mesmo debullaremos. Pois eu diría un home sin inimigos que tiña o enemigo na casa. Que dormía casi co inimigo, non? Señores, se lles parece, vemos un resume deste caso e de seguido na mesa o analizamos. Verín, 11 de setembro de 2011. O último autobús en entrar na cocheira de Transportes Guerra esa noite foi o de Bernardino Pousa. Era a parada final dunha ruta que comezara pola mañá cedo camiño da praia de Samil cunha vintena de viaxeiros a bordo. Home moi coñecido na súa vila e inmigrante retornado. E ese domingo decidira gozar do final do verán con algúns dos seus pasaxeiros cos que chegou a compartir comida. As horas pasaron lentas nunha xornada festiva que nada presaxaba. Acabaría nun baño de sangue. O plan previsto variou cando o día se nubrou no areal vigués, case como se dunha premonición se tratase, e obrigou a excursión a volver a Verín antes de tempo. Coa chuvia ameazando, o chofer realizou todas as paradas da ruta antes de dirixirse á nave na que traballaba dende había 20 anos. Na metade da escuridade e con todos os autocares aparcados nas súas prazas, os focos do autobús alumearon o interior do recinto. O tacógrafo marcaba as 21:25 horas. Na soidade da cocheira, Bernardino manobrou con destreza, apagou o motor e botou man do seu teléfono. Fixo unha chamada que se prolongaría durante preto de 15 minutos. Cando a conversa rematou, o silencio impúxose na nave, testemunha muda do que estaba a punto de acontecer. Tras unha comprobación breve, Bernardino colleu a carteira, gardou o teléfono e baixou do autobús. Unha rutina interiorizada que non volvería a repetir xamais. Agochado entre o resto de vehículos, aproveitando o veo da noite que acababa de caer, e lonxe de calquera mirada, unha sombra esperaba. O ataque foi por sorpresa, polas costas, e o eco dos berros do chofer non tardou en apagarse. Uns minutos máis tarde, ao redor das 21:45, o móvil de Bernardino volveu soar outra vez. Pero esa chamada xa non sería contestada. José Luís, Bernardino atopou a morte na cocheira na que traballaba e vos o primeiro que descubrides é que 2 anos antes xa o asaltaran no mesmo lugar, entón investigades, non? Sí, investigase, pero descartase xa de plano porque bueno, neste caso, concretamente, cando lle causan a morte a él, pois non nos roubaron, é dicir, tiña 190 euros con él, deixaron... Na carteira, non? Na carteira non levaron nada, e, bueno, entonces ese episodio anterior, pois, descartouse porque non levaba a ningún sitio. E o seguinte paso é que empezades a recabar testemunhas do entorno. Empezades a recabar información do entorno, de veciños, de xente que iba no autobús ese día, que viña no trayecto de Samil a Verín, e, bueno, en total, sobre unhas 150 declaracións que nos permiten contextualizar non só o que pudo pasar, senón tamén quen era a vítima e quen podía ser o autor. Entón, aí xa se canaliza todo hacia o entorno familiar.
Estos 150 interrogados, que ademais facedes dunha forma moi rápida, parece que ninguén tiña nada malo que dicir deste señor por protocolo, ademais poñedes o foco no entorno familiar. Entón, que empezan a descubrir, Surso? Pois o que descubren é que ten unha relación moi mala ca súa muller, que están en trámites de separación, pero unha relación aínda peor ca súa propia filla, con María Ángeles, que traballaba na mesma empresa, el meter a súa filla a traballar na empresa, pero a relación é tan mala que incluso Bernardino estaba pensando en desheredarla, para darlle toda a herencia aos seus netos. E, evidentemente, pois aí hai un móvil, non? O que topou a Guardia Civil nese primeiro entremado non só foi o móvil, é dicir, vos buscades primeiro saber exactamente quen vira, que vira algo, quen podía determinar algo, ver un pouco cal era a fotografía dese día e do día que se produciron os feitos, e logo, ademais, eso, decir, buscar un móvil, que podía ter ganas de matar a alguén, que podía ter algo que facer. Entón, se fai unha doble, que veas o traballo da Garda Civil é moi minucioso, é moi bo, porque non é solamente, a xente imaginamos as películas cando vai o policía cas notas, e non, eles collen a xente, séntana, toman esa declaración de forma que queda unha, podríamos dicir, unha fotografía oficial de que lembra esa persona xusto no momento seguinte do crime, onde estaba, que viu, que non puido vir, e sobre todo que pensaba. E o sorprendente era que era un home moi bo, que non tiña problemas máis que ca súa propia familia. Efectivamente. Todo ese buceo nese entorno social no que se movía Bernardino, pois o que nos indica é que os únicos inimigos son os da súa propia familia. Ademais, descartado o móvil do roubo, non? Porque levaba encima esos 190 euros, que xa é un paso importante, entendo que nun caso así. Sí, efectivamente. O saber que co asalto que sufriu, ese asalto que sufriu Bernardino, que non tiña unha motivación que era de roubalo, pois, bueno, xa nos indica outro camiño, non? Que é o que habrá que mirar por donde... Se aparece un roubo por encargo, non? Claro, efectivamente. Pois con toda esta materia sobre a mesa, se vos parece, compañeiros, imos a coñecer mellor o perfil desta vítima para seguir analizando os pasos seguintes dos investigadores. Bernardino Pousa era un home tranquilo, traballador, discreto, moi querido na súa aldea natal de Escornabois, no concello ourensán de Trasmiras. A súa morte causou unha gran conmoción entre os veciños. Ainda que hoxe prefiren guardar silencio, non foi así no momento do crime. Ele non se metía con nadie, era moi boa persona, servicial e todo. E que no pueblo era querido, por o que fora era querido. De mozo, Bernardino marchou a Alemanha buscando un futuro mellor, como fixeron outros tantos. Alí formou unha familia e acadou unha estabilidade que lle permitiu regresar a Galicia e empezar de novo. En Verín, entrou a traballar como chofer de autobuses, un oficio sinxelo no que atopou rutina e certa paz. A piques de facer os 60, Bernardino decidiu poñerlle fin ao seu matrimonio e iniciar unha nova etapa vital. A separación avanzaba sen conflitos, en silencio, coa mesma discreción coa que sempre vivira. Nada na súa vida facía pensar que alguén puidese querer facelo desaparecer.